historia do noso país cumpriu un papel fundamental na normalización. Aí está todo o que se fixo no ámbito da literatura, do teatro, da música, tamén nas últimas décadas no ámbito do audiovisual. Audiovisual que contemplamos desde dúas perspectivas. En primeiro lugar, polo que ten que ver coa producción e xeración de contidos na nosa lingua, que é unha perspectiva, desde logo, fundamental, transcendental, e tamén, nunha segunda, que ten que ver co acceso na nosa lingua a contidos producidos noutras latitudes, noutros idiomas. Tal vez o ámbito máis débil dentro do que é o panorama actual do audiovisual en Galiza, na nosa lingua. Polo tanto, hai moito traballo que facer, moito que conseguir aínda para conseguir que o audiovisual cumpra ese papel central no desenvolvemento normalizado da cultura galega. Falarei máis do que ten que ver coa produción de contidos na nosa lingua, porque é fundamental tamén para ter unha visión, unha cosmovisión, unha perspectiva do mundo propia elaborada desde o noso mundo, desde a nosa realidade, no noso propio idioma, sen esquecer que tamén é fundamental que poidamos acceder nos circuitos de exhibición, nas canles de distribución do audiovisual, tamén a calquera producción xerada no mundo que deberíamos poder interpretar e comprender na nosa propia lingua, no noso propio idioma. É certo que nos últimos tempos producironse avances importantes na producción en lingua galega en distintos xéneros, tamén é certo que eses avances foron máis notorios nos xéneros menos comerciais e que temos aínda grandes dificultades para entrar neses circuitos de distribución e comercialización das nosas producións audiovisuais e para que a nosa lingua teña unha maior presenza neses xéneros comerciais. Pero é certo que no ámbito das curtametraxes, dos documentais, dos telefilmes, pois houbo importantes avances na producción en galego nos últimos anos, e supoño que aparecerán os datos, aparecerán esas cifras ao longo destas xornadas. Tamén é certo que hai outros xéneros, eses máis volcados ao mercado, á distribución comercial, que teñen máis dificultades para ser producidos na nosa lingua. Darei un dato, en todo caso, que é un dato positivo, un dato esperanzador. Neste último ano estánse producindo 8 películas en galego, que justamente o dobre do producido nos últimos 16 anos. Polo tanto, temos tamén signos positivos de avance na presenza do noso idioma como lingua de producción en versión original no audiovisual. Hai outros ámbitos tamén deficitarios onde temos que centrar e multiplicar os esforzos, como todo o que ten que ver coa producción de contidos interactivos, contidos para internet, contidos para móviles na nosa lingua, onde hai tamén un campo de crecemento importante, ou como xa citou antes o director xeral de comunicación audiovisual, todo o que ten que ver con producción de contidos para os novos formatos e medios televisivos que van xurdir no futuro. E temos, desde logo, que centrar os esforzos en crear novas canles, novos circuitos de distribución e de difusión da nosa producción audiovisual. Hai experiencias neste sentido tamén positivas que están permitindo o acceso da xente, do público galego, a nova producción audiovisual, en que sexan circuitos de producción alternativos, pero permiten coñecer toda esa diversidade de producción que está vendo en Galiza no ámbito, por exemplo, dos telefilmes, dos documentais, das curtametraxes, ao longo de toda a xeografía galega. E a experiencia, por exemplo, de cinemas digitais que está levando toda esa producción e que levará tamén produccións de outros países, de outras nacións, a ese circuito alternativo de difusión do audiovisual que se creou en Galiza no último ano e medio. Polo tanto, eu creo que é un momento para reflexión, para análise, para o debate, para coñecer outras realidades próximas, como son a do Quebec, a de Gales, a de Cataluña, a de Euskadi, tamén a de outros países, como poden ser Letonia, Eslovaquia, Hungría, Islandia, moitos outros países europeos que no fondo teñen, sendo nacións con Estado, teñen problemas similares ao noso, no que ten que ver coa distribución, tanto producción como coa distribución da súa producción audiovisual. E, polo tanto, o momento de facer unha reflexión sobre o que está pasando no noso contexto, no contexto europeo,
alrededor de esta materia y también de reflexionar sobre la necesidad de un cambio de modelo, de un cambio de modelo en lo que tiene que ver con la cultura, con el papel de la cultura en nuestra sociedad y en el mundo. Está claro que hay cultura más allá de la producción, de la selección de productos para el mercado, hay cultura más allá del negocio comercial, ya sabemos a dónde nos llevan las dinámicas desreguladoras, los riesgos que tienen eso, y por lo tanto, es un momento, también en esta etapa de crisis, la crisis de un modelo económico, pero también de una forma de entender la cultura, o papel de la cultura en la sociedad, es un momento de elaborar y de proponer alternativas, alternativas que pasan fundamentalmente por la defensa de otro papel de la cultura o servicio también de la transmisión de ideales, de valores, la cultura o servicio de un mundo donde prime el pluralismo, donde prime la diversidad. Por eso también es un motivo de satisfacción que este foro tenga lugar en este festival en Ourense, donde hay una aposta decidida también cara a otro modelo para nuestra cultura, para nuestro audiovisual. Por lo tanto, es un momento de defender la riqueza de la diversidad frente a la pobreza de uniformismo que es o que triunfa, o modelo triunfante, y por lo tanto, o modelo de afrontar todos estos desafíos que tenemos por diante en este século, que son muchos, es de hacerlo con ideas, con proyectos, con valores fuertes para afrontar con éxito ese futuro que tenemos ahí. Por lo tanto, agradezco esta aposta de Academia, do Foro, por esta temática, por este debate, y desde luego en la Consejería de Cultura estaremos encantados de recibir también las propuestas y las conclusiones que salgan de este foro para ayudarnos a construir entre todos esa alternativa para el futuro. Muchas gracias. Faremosnos chegar, o que, desde luego, claro que sí, para eso se fan estes foros, evidentemente. E tamén agradecer que de parte da Administración se este aberto a recibir esas informacións. Ben, paso ya a palabra a xerente da Fundación Caixa Galicia en Ourense, a Beatriz Fernández Anguiano. Muchas gracias. Para nos é unha enorme satisfacción colaborar coas primeiras institucións do audiovisual en Galicia. Precisamente a colaboración é estrategia fundamental na actividade de Caixa Galicia. Tanto coa Xunta de Galicia, coa que colaboramos recentemente na producción a través de Sempre Cinema, do último gran éxito de cine feito en Galicia, a película de José Luis Cuerda, Los girasoles ciegos, como con outros departamentos da Administración galega e con todos os que comparten responsabilidades na promoción deste sector en Galicia. Pero o compromiso de Caixa Galicia reflexase tamén no destacado lugar que o cinema e o seu entorno ocupan na nosa programación. Participamos no accionariado das principais empresas audiovisuais galegas e axudamos na financiación de empresas máis pequenas. Máis abaixo da pirámide do sector, promovemos o traballo dos realizadores novos cos nosos programas de beca de primeira hora e colaboramos tamén na formación de estudiantes de cine galegos coas becas da Fundación Caixa Galicia, é dicir, tratamos de sementar o futuro. Ademais, mantemos unha rede de especie de cineclubes nos nosos centros de toda Galicia nos que proxectamos periódicamente de xeito continuado cinema de calidade totalmente gratuito, como que agora estamos a levar a cabo un Ourense. Grandes golpes, grandes fuxidas. Por tanto, queda así reflexado o firme compromiso de Caixa Galicia co sector audiovisual, que dende hai xa anos consideramos como un dos vindios máis sólidos e fértiles do tecido empresarial e productivo galego. Remato xa celebrando o motivo da xornada de reflexión deste ano que hoxe presentamos a Lingua. En Caixa Galicia somos pioneiros na promoción do galego nas nosas actividades, entre os nosos empregados e clientes, colaboramos coas institucións capitais da cultura e a lingua galega, en fin, comprendan pois a nosa satisfacción hoxe. Moitas gracias, Academia, pola súa invitación e enhoraboa aos organizadores deste foro Academia Aberta 2008. Como dixo María, algo moi especial, lanzamos cun homenaxe, levamos 25 anos máis un, unhas profesións máis antiguas en Galicia relacionado co audiovisual, relacionado co galego, que son os actores de doberase. Mañán facemos un homenaxe a Xoán Misán, falecido hai poucas semanas, e a María Romero. E nada, que aprendamos todos moitos ao longo destes dous días, a pasar ben, ser pouco formais e aprender. Moi ben, pois, sen máis, retomando as palabras de Manuel,
né, que fixo alusión á lingua fendida. No seu da Academia, nesta directiva, sempre defendemos a pluralidade, a liberdade de expresión absoluta, faltaría máis sendo creadores, né? O sea, xa, iso dase por suposto. Así que a expor, a debatir, a enriquecerse, queda inaugurado este 6º foro da Academia Galega do Audiovisual. Moitas gracias a todos.